con ese tipo de medidas, pois hai que darse conta de que hai que pensar e ser imaginativo e mandar as mensaxes de reivindicación dun sector que merece todas as defensas posibles, porque é un sector que ten a xente magnífica traballando, os premiados, Don Severino, efectivamente, apellidos relacionados coa conserva absolutamente escurís batalla, nada máis e nada menos. Efectivamente, si ten os anos que ten, vai a traballar todos os días, estuvo aquí hoxe o pé do cañón, recollendo o seu premio, representa unha saga familiar, eu presumo sempre moitísimo, sobre todo fora do carácter familiar da maioría das empresas potentes que temos en Galicia. E na conserva hai moito deso e, polo tanto, premio magníficamente dado. E eu creo que poderíamos estar, e imos estar moitos anos, recoñecendo a empresarios que siguen traballando, que tamén superon pasar o testigo, pero que representan a fortaleza do que empezou pouco a pouco e ora son auténticos imperios que teñen que reinventarse todos os días.